Santo patrón, aquí e agora, nesta igrexa que está a cumprir 50 anos, cando é a miña voz a única que enche o silencio, volvemos un ano máis con esta humilde invocación, porque sempre estarás connosco por seren o Pai do noso povo. O camiño longo que comeza o ser humano principia cun primeiro paso á porta do seu fogar, a carón dos seres que quere, entre os que o ven medrar e os que fai disfrutar, recibindo aloumiños e oindo as voces que formarán a membrana dos sentimentos. Por iso, procuramos que os pasos sexan rexos, como se fosen pedras as que caen sobre da terra, para manteren a firmeza na liña da vida e compartir a unidade destas palabras labradas nos sucos fondos das engurras moldeadas unha a unha polo tempo a pasar. Somos povos que procura sacudir a terra o pan duro e desexa o millor para os seus. Por iso, máis un ano, traémosche a cerna do moito traballo que está por facer, porque fomos vendo con ledicia como as landras seguen a abrollar, unha a unha, entre nós, co puño cheo en terra fértil que florece en cada posto de traballo creado, en cada iniciativa que agroma, en cada millora colectiva e transformadora. Grazas polo que levamos feito, mas queremos tamén acoller a quen o precisa e ter as portas sempre abertas, ao igual que esta parroquia, ser solidarios nestes intres de escasa humanidade, de fondo egoísmo, de enfrontamentos, de insolidaridade e xenocidio, porque xa antes nestas terras aprendéronnos que tiñamos que agradecer a quen nos acolleu, porque sabemos que as vaguas e as pingas de sangue de calquera neno converten en lume a carraxe dos nosos fondos sentimentos. Ti que diche a túa palabra de esperanza aos desposuídos da terra, axúdanos a que as demandas de fogar e traballo sexan escoitadas para día a día seguir chegando ao acollemento dos teus e que os máis pequenos sintan no colo protector a dozura do aloumiño na calosidade das mans. Todos compartimos a mesma terra e o mesmo ar. Todos compartimos o mesmo desexo de vivir con dignidade a pé de quen queremos. E por iso pedimos, patrón San Xoán, que nestes tempos de vento forte e treboeiros no corazón de quen sinte, acollas en fogar de dignidade a toda a nosa xente e comprendas que precisamos da túa cuncha protectora neste labor de todos, porque somos pobo que demostrou oficios e saberes. Acolle un a un, ti que és o Bautista, para sermos quen de atopar o camiño no que calquera de nós teña a dignidade do esforzo no labor escollido. Que as augas do Xordán cheguen á ramaxe verde do Anllóns para regar de felicidade o corazón dos nosos carballeses, que pacientemente siguen a ser vós e xenerosos. Sabemos que contamos ca túa axuda, que pedimos e agradecemos sempre con humildade outro ano máis.